En novembro do pasado ano, o Concello da Pobra poñía en marcha o proxecto de aproveitamento de excedentes agrarios en colaboración con Feitoría Verde e cofinanciamento da Deputación da Coruña. O proxecto é un proxecto moi importante, ademais que está cofinanciado pola Deputación da Coruña, e é un proxecto co que pretendemos fomentar primeiro o consumo de produtos agrarios, de produtos de tempada, de quilómetro cero, non? Dos que se crean, que se producen no noso entorno, que se practique unha agricultura sostible e, ademais, desde logo, de alguna maneira, que a propia agricultura, os excedentes agrarios, dinamicen a economía, non? E que formen parte da economía circular. O proxecto dará ao longo do mes de outubro un paso máis cos obradoiros de iniciación á horta ecolóxica impartidos pola Asociación Sachos á Rúa. Estas xornadas desenvolveránse os días 4, 5, 10 e 11 de outubro e abordarán diferentes contidos teórico-prácticos para quen queira iniciarse neste mundo. Empezaremos, sobre todo, desde o principio, porque é importante que a xente empece a visualizar o tema da agricultura de outra maneira para que vaya asimilando toda esa filosofía, toda esa maneira de traballar. Vamos a empezar desde a base, desde o principio, enseñando que é o solo, como se forma o solo, como se organiza unha horta en ecolóxico, que cuidados teñen que ter as plantas, os tipos de preparación, de facer preparados de fertilizantes, de eliminación de plagas, etc. Os interesados en participar deben inscribirse previamente no Departamento de Promoción Económica do Concello. Todas as persoas que estean interesadas en participar poden facelo chamando o teléfono 981-843280 coa extensión 2035 ou enviándonos un correo a promoción.económica@apobra.gal. O límite de prazas é de 25.